Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelai, o espazo de entrevistas de Correo Televisión que xa saben, tamén poden seguir a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Oxe recibimos a Francisco Jorquera, voceiro do BNG no Parlamento Galego. Con el, imos falar de como se presenta este 2013 no político e no económico e de diferentes cuestións que están estes días no primeiro plano da actualidade. Señor Jorquera, moitísimas grazas por estar roxe connosco. Benvido. Moitas grazas a vostedes. Pois, para empezar, gustaríame preguntarlle como ve vostede a situación de Galicia neste comezo de ano. Pois, por desgraza, creo que é unha situación objetivamente moi preocupante. Eh, estes días coñecíamos dous datos por, por simplemente uns exemplos. Eh, o paro en Galiza no mes de decembro bateu récords, foi a comunidade autónoma do Estado español onde máis medrou o paro. Galiza está ás portas de superar os 300.000 parados, nunca na historia do noso país houve tantas persoas en traballo, e xa hai menos de dous cotizantes por persoa perceptora dunha pensión, o calpón en perigo a propia sostibilidade do país. Eu creo que a crise económica en Galiza é enormemente aguda, todos os nosos setores económicos básicos están en crise, creo que esa crise económica está provocando tamén unha crise social, o perigo de que se produza unha auténtica fractura na nosa sociedade e unha crise política. Eh, creo que todos os datos xa demostran de xeito elocuente que pola vía dos recortes, pola vía das políticas que se están practicando, non se sae desta crise. E aí é preguntar como valora a xestión de Alberto Núñez Feijó, pero case case xa me contestou. Efectivamente, o señor Feijó, máis que como un gobernante, compórtase como un frío contábel, a súa única preocupación é o equilibrio das contas públicas, pero incluso nese aspecto a súa xestión é un fracaso objetivo. Desde que el chegou á presidencia da Xunta de Galiza Teoxe, a débeda pública do noso país multiplicouse nada máis e nada menos que por seis. El xerou tanta débeda pública como todos os gobernos autonómicos anteriores. E, en cambio, se está manifestando total e absolutamente incapaz de resolver os principais problemas que ten o noso país que tenga xente, que tenga cidadanía. Por lo tanto, é unha persoa eh, que adicou a parte eh, dos seus esforzos como gobernante a labrarse unha imaxe, pero él é o responsable máximo da xestión da xunta. E a xestión da xunta, objetivamente, é un fracaso. A vostede non lle vale entón esa mensaxe de que Galicia é unha comunidade de solvente, unha das máis solventes de España, non lle di, na, non lle di nada? Creo que datos, eh, que, que, os datos demostran que o discurso da solvencia do señor Feijo eh, é falso. Acabo de aportar o dato de que a débeda pública en Galicia multiplicouse por seis nos últimos anos. Pero, ademais, eu creo que a solvencia dun país non se pode medir única e exclusivamente eh, tomando como indicador se si se cumplen os objetivos de déficit. A solvencia dun país hai que medila na capacidade de atender os problemas da sociedade, de loitar contra o desemprego, de loitar contra a precarización dos servizos públicos, de impulsar a nosa economía productiva, de asegurar a cohesión social para evitar situacións onde cada vez máis cidadáns, máis compatriotas están abocados a situacións de exclusión de auténtica pobreza e creo que en todos estes aspectos a actuación do goberno da Xunta de Galiza foi o xe objetivamente nefasta. Ve vostede, supoño, un ano que vai estar moi marcado polas mostras de malestar social na, na rúa, non? Isto é algo que podemos ver todos, non? Que vai ser así. É que é inevitável. Eh, o que se está a facer está poñendo en perigo a coesión social, está abocando unha auténtica fractura social estás empobrecendo a maioría da sociedade para preservar eh, os intereses dunha minoría que o que está dictando as políticas eh, que está practicando tanto o goberno central como, como o goberno da xunta de Galiza. En un contexto dese tipo é inevitable que se produza conflictividade. Non só é inevitable, sino que é desexable que a sociedade, participando activamente, movilizándose, consiga a través da protesta influir para que haxe un cambio radical de rumbo na orientación das políticas públicas, porque se non se produce ese cambio de rumbo, por desgracia, estou convencido de que vamos a un auténtico desastre social. Estes días comezan a súa tramitación parlamentaria os presupostos da Xunta para 2013, contas que non lle gustan o BNG, que di que se van traducir en máis paro e máis pobreza. Non Faga unha valoración eh, sen entrar en moitos detalles, pero un pouco xenérica deses de, de orzamentos? Pois os orzamentos son unha nova volta de torca en políticas eh, fracasadas. Eu creo que todos os datos demostran que pola vía dos recortes non se sai da crise económica, ao contrario, agudícese, agudícese a crise económica, eh, prolongase no tempo e, ademais, repártense dun xeito enormemente inxusto, eh, carente da máis mínima equidade, os costes sociais desa crise, facendo recaer sobre os sectores máis desfavorecidos. Eh, nos orzamentos hai un recorte importante do investimento productivo, hai un recorte importante do gasto social, pese a que o Partido Popular pretende eh, convencernos do contrario en contra do que revelan os propios datos, renúnciase a operar sobre o sistema impositivo, sobre os impostos existindo un maior esforzo a que máis ten para o ter recursos que permitan atender políticas públicas básicas e a demostración de que eses orzamentos, o único que van traer é máis creces son o as propias previsións macroeconómicas contidas nos propios orzamentos que pronostican unha nova caída da economía galega no ano 2013, un incremento do paro, e eu quero lembrar que os eh, pronósticos macroeconómicos que se contemplaban nos orzamentos do ano 2012 logo foron superados negativamente pola realidade o grau de decrecemento da de nosa economía e de incremento do paro foi moi superior ao que, ao que pronosticaba a Xunta de Galicia. Por lo tanto, nos propios orzamentos, a Xunta de Galicia está recoñecendo o seu fracaso e está recoñecendo que renuncia o uso das políticas fiscais que é un dos principais instrumentos que ten todo o goberno para influir na economía para que esas políticas fiscais sirvan para reactivar a economía, para favorecer a recuperación e para repartir con equidade os custes desta crise. Pero que se pregunta o cidadán é se hai realmente alternativa a esa política de austeridade e recortes. Por onde ven alternativa? Por esas políticas fiscais? O discurso si soas... da dereita pretende convencer a sociedade de que as políticas que está practicando son as únicas, as únicas posibles, uh -huh. pero é un discurso total e absolutamente eh, falso. Se nos pretende convencer de que o problema en Galiza, de que o problema no Estado español é un gasto público excesivo, uh -huh. eu sempre insisto moito en que, por suposto, que hai que ser moi riguroso no uso que se fai dos recursos públicos, que hai que evitar situacións de despilfarro, pero o gasto público, e o gasto en sanidade, e o gasto en educación, e o gasto en I máis máis I, en aspectos, polo tanto, básicos para asegurar eh, uns estándares mínimos de benestar para o consunto da ciudadanía, e para modificar o patrón de crecemento que nos levou esta crise económica, e o gasto público por habitante en Galiza e no Estado español é significativamente inferior á media europea. Pero ao mesmo tempo que acontece iso, o que se recauda vía impostos tamén é significativamente inferior á media europea. Foro dun sistema fiscal totalmente inxusto que fai recaer a presión fiscal sobre as clases medias e as clases traballadoras, en particular sobre as rendas do traballo, a presión fiscal sobre as rendas altas é ridícula, e o volumen de fraude fiscal que practican as grandes fortunas é sinceramente escandaloso. Por exemplo, se se aposta por unha reforma fiscal integral, habería máis recursos para atender políticas públicas básicas sin ter que apostar por unha estrategia baseada única e exclusivamente nos axustes do mismo xeito que para Galiza é fundamental que se modifique o sistema de financiación autonómica, porque no caso de Galiza non asegura a suficiencia a hora de atender servizos que a comunidade autónoma ten transferida e que son básicos para o benestar da nosa poboación. Por lo tanto, claro que son posibles outras políticas. Estamos a falar de Galicia, pero a nivel estatal, como ve vostedes este 2013 que comeza pues, no político e no económico? Pois... ano de transición cara a recuperación, como dinden de o goberno Rajoy, por exemplo. Pero ejemplo. eu pregúntome canto tempo se levan anunciando brotes verdes eh, sin que se produzan. Vostede todos, non ve? Eu non os vexo, todos os datos indican. Despois de que o ano 2012 fose un ano horribles, que no ano 2013 a recesión ainda vai ser máis dura, ademais, estamos chegando a unha situación donde elementos que foron eh, amortiguadores, dunha situación económica durísima, como o colchón familiar, por poñar un exemplo, estánse xa esgotando, co cal podemos vivir auténticas situacións de, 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 de drama eh, social. O goberno central pretende convencernos que no 2015 pode iniciarse a recuperación económica, pero eu, sinceramente, non vexo ningún indicador que permita pronosticar que isto vai a, eh, vaya a ser así. Eu creo que simplemente se están invertindo eh, eh, as prioridades. Por suposto que é necesario a longo prazo asegurar o equilibrio das contas públicas para que estas sexan eh, sostibles. Pero as políticas que se están practicando nin son eficaces para reactivar a economía, nin son eficaces para reequilibrar as contas públicas. Aprobe que non se están cumplindo os objetivos de déficit. Por qué? Porque se as políticas que se están practicando o que contribúen a deprimir ainda máis a economía, cae ainda máis a recaudación e así non hai equilibrio de contas públicas posibles. Por lo tanto, hai que invertir as prioridades. A primeira prioridade nun contexto de crise ten que ser que as políticas públicas contribúan a reactivar a demanda, con iso a reactivar a economía, a ir saindo da crise unha vez que se produza a recuperación económica, será moito máis doado a cadar o equilibrio das contas públicas. Pero a dereita sigue alimentando unha espiral total e absolutamente perversa, un círculo vicioso que, desde o meu punto de vista, ten unha razón clara, porque ninguén pode ser tan cego. A razón é aproveitarse da crise como pretexto para impoñer un modelo económico e social moito máis inxusto. Non creo vostede que está a mellorar algo a confianza sobre España, tendo en conta que tivemos a primeira subasta de débeda onte mesmo a subasta exitosa e que baixou a, a prima de risco. Pero eu prefiro utilizar outros indicadores. Eh? Para min o indicador principal da saúde económica, da saúde social dun país ou dun estado, no caso do estado español, non é se sube o IBEX 35 ou como consigue ese estado colocar a débeda, é, eh? é, se a xente lle vai mellor ou lle vai peor. E eu creo que todos coñecemos eh situacións dramáticas onde eh as posibilidades de, da xente de chegar a fin de mes cada vez eh son máis eh esiguas, o paro segue medrando e as situacións de exclusión social segue medrando. Eu creo que esos son os principais indicadores que todo gobernante ten que eh de ter presentes á hora de actuar na economía e non a evolución por poñer un exemplo se me permite a ironía do Ibex 35. Ainda non falamos da banca pública, non falou vostede que é outra das demandas do BNG, pero temos que entrar no tema da reestructuración do, do mapa financeiro, do, en particular do futuro de Nova Galicia Banco, polo que todos estamos preocupados eh, con ese plan de reestructuración que contempla pois, unha reducción de personal moi abultada, 2.500 postos de traballo e eh, o peche de máis de 300 oficinas. Eh, que escenario, que futuro lleve vostede a, a, a entidade? Pois eu creo que por desgracias están cumplindo os pronósticos do BNG coa estrategia polo que se apostou estamos asistindo aos últimos estertores eh, do noso setor eh, financiero eh, Galiza vai quedarse en institucións financieras propias cando son indispensables en todo o país para a financiación de súa economía productiva, para a canalización do aforro dos seus habitantes cara a inversión no progreso e do desenvolvemento do seu propio país, a consecuencia vai ser mesmo a exclusión de amplos sectores da nosa sociedade do acceso a servicios financieros básicos, pensemos no impacto que no meio rural do noso país pode ter o peche eh, de oficinas anunciado, e frente a esa situación só hai unha alternativa posible. En medo que se está facendo, que comprometer unha inxente cantidade de recursos públicos para sanear a banca e vendela a prezo de saldo ao sector privado, apostar por, por unha banca pública, en o caso galego, por un banco público galego. Bueno, mentre eh, pensamos, debatimos, analizamos o futuro de Nova Galicia Banco que se presenta tan complicado, continúa ese proceso contra os exdirectivos de Nova Caixa Galicia por esas indemnizacións millonarias non? que percibiron entre a súa saída da, da Caixa. Como ve vostedes ese proceso e que agarda para eses exdirectivos? Pues pois eu que desexo é eh, que o proceso judicial chegue até as últimas consecuencias e, polo tanto, que estas persoas tengan que asumir as responsabilidades penais que se derivan dunha actuación objetivamente escandalosa e que, ademais, está tendo uns costes enormes para a nosa sociedade. Ese é o meu desexo, pero creo que tamén hai que depurar eh, responsabilidades políticas. Politico. Houve eh, unha cl un claro déficit na responsabilidade de supervisión que tiñan que xercer organismos como o Banco de España, como a Comisión Nacional do Mercado de Valores, como en Galiza, Xunta de Galiza, que tiña competencias en materia de tutela das caixas de Aforro. A consecuencia, non son só so estas prácticas total e absolutamente escandalosas nas que incurriron os altos directivos das antigas caixas, senón que Galiza está asistindo a perda das súas institucións financieiras, co perigo de que iso signifique a expatriación do aforro dos galegos e das galegas, vivimos auténticos escándalos sociais como o que afecta os miles de compatriotas estafados por ese timo masivo que foron as participacións preferentes e, polo tanto, hai que depurar tamén responsabilidades políticas. No mes de febreiro vai a comenzar os seus traballos no Parlamento Galego, a Comisión de Investigación sobre o acontecido nas caixas e, desde logo, Venega se vai a esforzar e que nese proceso de investigación se chegue as últimas consecuencias, se clarifiquen tamén as responsabilidades políticas e se depuren esas responsabilidades. Bueno, non creo que os cidadáns confíen moito, non, nos resultados que poida dar esa comisión de de investigación. Pero en todo caso, volvendo ao tema das preferentes, eh, vostede velle solución a ese asunto? É un problema de de vontade política. Por poñer un exemplo, eh, o Estado español asinou ca unión europea un memorándum que o que marca unha serie de pautas para a reestruturación do sector financiero en virtude do eh, o Estado Español pode acceder unha serie de axudas eh, europeas para a recapitalización da banca, en ese memorándum, unha das preocupacións fundamentais é proteger os acreedores da banca española de xeito que a banca española este en condicións de deber, de devolver íntegramente a débeda que ten ca banca alemana ou ca banca francesa, por poñer un exemplo. Pero, en cambio, a pequenos aforradores que foron vítimas dunha auténtica estafa masiva, pretende eh, impoñérselles unha quita do 50% dos aforros que invertiron froito dun engaño en participacións preferentes e o resto devolverlle en papel, en forma eh, de accións. Pois as prioridades teñen que ser outras. A prioridade terá que ser restituir o diñeiro invertido por pequenos aforradores, persoas que moitas veces depositaron froito dun engaño eh, nese produto, os aforros de, de, de toda a súa vida, en vez de situar como prioridade a devolución íntegra dos préstamos que a banca española ten que abonar a banca alemana. Por lo tanto, é necesario que exista vontade política para unha solución global que restitúa algo que, que é xusto, porque objetivamente estas miles de persoas foron vítimas dun auténtico engaño masivo. Outro asunto de actualidade, a querela contra o expresidente da Deputación e do PP de Ourense, José Luis eh, Baltar. Que lle suxiria a vostede esa actuación, tendo en conta eh, o tarde que chega, non? Cando Baltar xa non está en, en política activa. Efectivamente. Eh hai desexo, por suposto, que esa investigación judicial tamén chegue ás últimas consecuencias, pero hai cousas que me sorprenden. Non? Sorprendeme a actitude do Partido Popular de pretender focalizar as responsabilidades única e exclusivamente no señor Baltar, Cando estamos falando de prácticas, por moito que a investigación judicial se este centrando única e exclusivamente nos casos de contratación irregular, que tiveron lugar coincidindo co Congreso Provincial do Partido Popular, cando estamos falando de prácticas, insisto, asentadas nesa institución provincial nos últimos 20, 20 anos, co amparo, co apoio do Partido Popular. Por lo tanto, creo que é necesario que se chegue pola vía judicial até as últimas consecuencias, pero creo que é necesario tamén que o Partido Popular asuma as súas responsabilidades, porque as prácticas clientelares, as prácticas total e absolutamente caciquís, o uso total e absolutamente discrecional da contratación pública nesa diputación provincial para colocar a familiares, a amigos, a persoas afins políticamente, era unha práctica totalmente instalada nesa diputación provincial desde hai 20 anos. En todo caso, onte, referíndose a este asunto, o presidente da Xunta e do Partido Popular, Alberto Núñez Feijó, dicía que hai procedimentos eh, que, judiciais que afectan a todos os partidos e que non hai ningún que estea en condicións de darlle eleccións aos demais sobre bueno, este tipo de casos. O Partido Popular é experto en intentar eludir sempre as súas responsabilidades eh, ponendo o ventilador pero o certo, o objetivo é que o Venegal leva 20 anos denunciando sistemáticamente en todos os foros as prácticas total e absolutamente clientelistas eh, practicadas pola Diputación Provincial de Ourense. É mesmo no Congreso dos Diputados, cando era na legislatura pasada, cando era o portavoz do BNG nesta Cámara, defendín unha proposición de lei que eh, contemplaba dar pasos de cara a desaparición das Diputacións Provinciais e hora de simplificar eh, como moitas diputacións provinciais eran auténticas maquinarias clientelistas, caciquís, e non eran institucións que servisen realmente os intereses dos cidadáns, puxen moitos exemplos das prácticas total e absolutamente habituais eh, na diputación provincial de Ourense. E durante todo este período, o Partido Popular preferiu mirar para outro lado, e máis consentiu e alentou esas prácticas. E agora o señor Feijó elude pretende eludir as súas responsabilidades poñendo ventilador dicindo que estas prácticas afanas uh, todos, que non eluda as súas responsabilidades, que asuma responsabilidades evidentes que ten neste caso o Partido Popular. E non cree vostede que os cidadáns pensan que todos os partidos eh, desenvolven este tipo de prácticas eh, caciquís, clientelares das que, das, que fara, das que falamos, cando gobernan? Bueno, que a cidadanía que... ten esa sensación, tendo Ponte en conta que... desa afección eh, pola política? Pode ter esa eh, sensación, pero creo que é unha sensación tamén alimentada eh, porque se se quere que nada se mova, non hai nada mellor que sementar a falsa idea de que todas as políticas e todos os políticos son iguais. Eu sempre poño un exemplo ainda que aínda me considero relativamente novo, gardo certo recordo dos últimos anos do franquismo. Bueno, Franco iba de apolítico. Hai unha frase que se lle atribúe ao dictador, pois moi famosa, dicindolle aos seus ministros fagan como a min, non se metan en política. Eu recordo que había un discurso antipolítico e apolítico que era sobre todo alimentado polos afectos aquel réxime fascista, aquel réxime dictatorial. Por suposto que hai prácticas instaladas no ámbito da política, total e absolutamente criticables, que hai que estirpar. E a política necesita dun proceso de regeneración profunda. Pero a solución aos problemas que está vivindo a sociedade, que están vivindo os cidadáns, só so é posible desde o ámbito político, apostando por políticas alternativas, por políticas diferentes eh, do caso Baltar a operación Pokémon, outra que nos ten dado moitas sorpresas e moitos titulares nos medios de comunicación, esa investigación eh, pois pues sobre unha presunta trama de subornos a cambio de adxudicacións públicas e que lle afectou entre outros, a tres concellos importantes de, de Galicia, o bo, supoño que desechar que a instrucción vaya rápida, non? Claro, que ás veces pero, estes casos se dilatan demasiado no tempo. Pero vostede está citando un caso, que creo que é un exemplo, de que non É igual a conduta de todas as forzas políticas, o Bloque Nacionalista Galego, sempre, como norma, ante calquer imputación que afecte a un cargo público do Venega, por moito de que no sistema judicial español unha imputación non significa unha culpabilización, unha e non presunción de culpabilidade. Moitas veces se imputa unha persoa para que poida acceder ao sumario, para que a través dun abogado defensor teña ferramentas para defenderse do que outros din eh, del, non? e polo tanto, por moito de que unha imputación non significa unha inculpación, sempre por saúde democrática, por higiene democrática, para evitar que calquera inculpación acabe contaminando a institución que esa persoa representa, a práctica eh, do BNG foi eh, demandar dese de cargo público eh, que cese no seu cargo, mentras non se esclarezan os feitos presuntamente delictivos que se lle atribúen. Así o temos practicado con cargos públicos que pertencian ao BNG, así o temos exixido doutros cargos públicos, mesmo por poñar un caso recente, que o Partido Socialista non se tivese comportado inicialmente da mesma maneira, motivou a nosa saída do goberno de Ourense, do goberno de Lugo, e estamos vendo que o Partido Popular, que o primeiro en exigir o cese, en exigir a dimensión dunha persoa cando é de outro partido eh, eh, nestas circunstancias, en cambio, mira para outro lado cando as imputacións afectan a cargos do seu propio partido, pois creo que esta é unha demostración de dúas condutas total e absolutamente distintas, a que practica o Venega e a que practica, por exemplo, o Partido Popular. Outro asunto da semana, eu teño que ir avanzando, hai que Poderíamos parar en cada un destes asuntos, pero temos que ir avanzando outro asunto, a detención dun presunto membro de resistencia galega e os disturbios que se produciron no centro de, de Santiago pois logo dese, logo dese arresto. Onte, dicía Feijó que vai pedir o pronunciamento unánime das forzas parlamentarias en contra deste tipo de, de actos, mandálicos, fascistas, dicía él, que non representan a Galicia actual. Cal vai ser o posicionamento do BNG? Bueno, en primeiro lugar, tenemos que esperar a saber cales son os términos exactos do pronunciamento, que propón o señor Feijó. Nos estamos en contra do uso da violencia para conseguir fins políticos. A nosa posición nese aspecto sempre foi clara e rotunda. Por tanto, nos reprobamos ese tipo de feitos os que vostede fai mención pero tamén consideramos que é moi importante respetar todas as garantías judiciais todas as garantías democráticas que risen nun estado de dereito. Por lo tanto, antes de, de, de pronunciarme, quero saber eh, cales son as propostas concretas do señor Feijo. Outro asunto de que se vai falar eh, neste 2013, a reducción de deputados no Parlamento Galego que propón o PPDG, que pretende deixar a Cámara dos 75 actuais eh, en 61 eh, deputados. Eh, cree vostede que, se, que que pode chegar o consenso sobre ese asunto, porque vostedes xa de plano Nos din estamos. que non. Efectivamente, porque pensamos que unha proposta demagóxica e unha proposta trampa, o único que pretende o Partido Popular con esa reducción de escaños e incrementar a distorsión que xa provoca o actual sistema electoral, entre o peso que as distintas forzas políticas acadan nas urnas e o seu reflexo na composición do Parlamento. Canto máis reducido se é o Parlamento galego, esa distorsión entre a representatividade real que ten unha forza política e o seu reflexo parlamentar vai ser maior. Se si o que se pretende unha medida de aforro, o Venegas é atendito que é o primeiro en defender que se produza unha reducción nas percepcións dos deputados en as asignacións aos grupos parlamentares equivalente o aforro que representaría a reducción de escanos no Parlamento Galego que propón o Partido Popular. Por lo tanto, eh, consideramos que esa proposta eh, non é unha proposta mm, que busque realmente o aforro, o único que busca é eh, crear un escenario aínda máis favorable aos intereses electorais do Partido Popular. E estamos a moi afeitos á demagoxía do Partido Popular neste tipo de temas. A señora secretaria xeral do Partido eh, Popular, a señora Cospedal, por poner un, eh, un exemplo, adotou unha medida total e absolutamente antidemocrática, como eh, Eh, suprimir o, eh, os salarios dos diputados eh, nas Cortes de Castela a Mancha, cando un diputado necesita ter unhas remuneracións que lle permitan exercer o seu labor como representante dos cidadáns, o que hai que exerce e que traballe e que sexe representante dos cidadáns que non se esquenza ao chegar un parlamento a quen representa. E acaba de trascender o que cobra a señora Cospeda Luano e é unha cifra total e absolutamente escandalosa. Ela non se aplica a si mesma a austeridade, pero apela a argumentos falsamente austeros para impedir que a oposición faga no Parlamento de Castela a Mancha o labor do, de control o goberno que ten que facer toda a oposición. E polo que vexo, o señor Fijo, parece que en Galiza, pois sigue as receitas que está marcando a señora Cospedal. Outro asunto que o tempo avance, quedámonos xa case 100 minutos eh, para a conversa. En, en que momento está, en que fase está o proceso de reflexión interna no BNG pues, pois logo dos malos resultados electorais? Pois en marcha, é eh, un proceso de análise, un proceso de reflexión. Eh, no que non só estamos palpando cale opinión, cales son as propostas, cales son as suxestións dos nosos militantes, sino que estamos tendo tamén reunión con múltiples colectivos sociais, con persoas ben selladas a organizacións, a movimentos sociais ou ámbitos que até agora tiñen o BNG como un referente eh, político, por moito de que non fosen militantes do BNG, para escoitar tamén cale a súa visión de en que aspectos o BNG ten que mellorar, ten que corregir aspectos da súa forma de facer política para resentenizar mellor con persoas que até agora nos tiñan como un referente imprescindible para defender eh, un proxecto nacionalista e políticas alternativas en Galiza. Nese sentido, creo que está sendo un proceso moi participativo, moi constructivo, en esta fase do proceso, as persoas que temos responsabilidades na dirección do BNG, sobre todo, o que nos toca é escoitar eh, e estar moi atentos, polo tanto, a opinión desta base social. E, e concordan eses posicionamentos eh, ou esas opinións que lles trasladan co que pensa a executiva do, do partido? É que a executiva, precisamente porque non queremos precipitar pasos, antes de formarse unha opinión como orgo que quere escoitar as opinións da militancia do BNG eh, e do consunto do corpo social que a seglutina ao redor do nacionalismo, por moito que non sexan militantes eh, do BNG. Eh, o que sí si constato é algo que eu creo que é enormemente positivo, pois unha atitude eh, moi constructiva por parte de todo o mundo de considerar que o BNG é unha ferramenta imprescindible para este país e, polo tanto, o que hai que facer é eh, melloralo, potencialo, corregir aqueles aspectos donde é eh, evidente que temos que mellorar nas nosas formas de facer política, pero desde unha atitude de defensa do que representa o proxecto do BNG para este país. E, e hai un posicionamento claro sobre se lle son rendibles o BNG aos gobernos bipartitos? Algo se publicaba estes días nos medios de comunicación, eu non sei se si, sí, si no, vai a cousa por aí, non? Vamos a ver, eu en primeiro lugar o que teño que admitir é, unha, é que é unha cuestión complexa, porque o Venegán, creo que se confundiría e creo que non o vai a facer eh, eh, o que non pode permitir eh, unha vez que se produzan as eleccións municipais e hora de escoller alcaldes co seu sentido de voto pois favorecer que o Partido Popular se faga ainda con máis poder municipal en Galiza porque senón correríamos eh, o perigo de que neste país acabemos tendo prácticamente un partido único. O Partido Popular xa goberna no Estado, xa por, eh, goberna en Galiza, xa goberna en tres das catro diputacións provinciais e o responsable nestes momentos destas políticas tan antisociais que se están practicando, polo tanto, eh, creo que non debemos nunca contribuir a que o Partido Popular reforce ainda máis o seu poder. Eh, e, polo tanto, creo que hai que preservar unha práctica eh, que propicie que ali onde o Partido Popular eh, non teña maioría absoluta, pois sostente a alcaldía unha persoa de outro perfil eh, político. Agora, que isto se teña que traducir en conformar gobernos de coalición, pois eh, creo que non pode haber unha norma de aplicación se realizada a todos os casos. E que o BNG debe de supeditar sempre a participación en calquer en calquer goberno a suscribir un programa claro, un programa que coñeza a sociedade e un programa que marque un claro cambio de rumbo a respeito das políticas que se están practicando. Volveremos ver unido o nacionalismo galego. É posible? Bueno, eu creo que hai que ir paso a paso. Eh, para o BNG, a unidade do nacionalismo, é importante non como un fin en si sí mesmo, sino como unha ferramenta para dotar o nacionalismo de máis capacidade de incidir políticamente en Galiza, porque ademais nun momento no que está vendo un proceso de recentralización brutal eh, do Estado, que ten unha finalidade, eh, concentrar máis o poder político para así facer posible ese aproveitamento da crise para concentrar o poder económico e a riqueza en poucas mans, pois nun contexto dese tipo é máis importante que nunca reforzar o nacionalismo en Galiza. Pero esa unidade haberá que construíla sobre eh, bases claras, sobre coincidencias objetivas, en ese sentido eu creo que non hai que precipitarse, hai que ir paso a paso, Eh, propiciando espacios de confluencia, espacios onde podamos eh, coincidir as distintas opcións nacionalistas en, en, a, en, alrededor de objetivos concretos, e será a práctica que permitirá pues, dirimir se si sobre esas bases logo se pode ir eh, fortalecendo esa unidade. Estes días leamos tamén en algún medio de comunicación galego que están vostedes acometendo un proceso de reestructuración de, do cadro de, de, de persoal, non? pola diminución de, de ingresos, non? que tamén o bloque nacionalista galego supoño que é un proceso doloroso. Non? Claro que sí, é un proceso difícil e é un proceso eh, doloroso, pero hai unha realidade objetiva, eh, o BNG eh, nos últimos tempos pois ten unha caída de ingresos pois moi importante, non só o froito do do mal resultado electoral, e o seu impacto na eh na na reducción de ingresos, senón froito tamén dos distintos recortes que se veñen practicando nos últimos anos nas asignacións públicas ao funcionamento das forzas políticas. E iso provoca que non haxa recursos suficientes para monter a estrutura que tiñamos e que, polo tanto, se xa inevitable un proceso de reestructuración, un proceso de reestructuración que estamos intentando acometer de maneira dialogada, que as persoas que traballaban eh, para o BNG, de maneira xusta, pero inevitablemente todo este tipo de procesos pois é, é lóxicamente doloroso. E a última, vostede de que futboleiro, que é deportivista, como recibe esa noticia de que o club dos seus amores ven de solicitar o concurso de acreedores? Pois esperemos que non signifique a morte do deportivo, pero é eh, como a crónica dunha morte anunciada. Creo que era ben coñecido desde hai moito tempo pois é enorme débeda que acumulaba eh, o deportivo, eh, e creo que por desgracia eh, entrar en proceso concursal pois é a consecuencia desa situación. E o marxe pois de, do meu deportivismo, eu creo que é imprescindible introducir racionalidade no mundo eh, do fútbol, porque de feito unha atitude por parte De, en particular, de, do Ministerio de Economía e Facenda, da xencia eh, tributaria. Nos últimos anos, de mirar ante, eh, hacia outro lado, ante os impagos reiterados dos clubes de fútbol, eh, os seus proveedores, os seus clientes, e os impagos reiterados dos clubes de fútbol, as súas obrigas, ca xencia tributaria e ca seguridade social. E iso significa eh, tanto como subvencionar, eh, co recursos de todos, unha actividade que como hobby, como diversión está moi ben, pero creo que nun contexto de crise eh, tan profundo como no que estamos non é de recibo que se mire para outro lado cando os clubes de fútbol non cumplen que as súas obrigas. Por tanto, creo que é imprescindible instaurar estas pautas, de feito, o BNG foi objetivamente vanguarda eh, no Congreso dos Deputados uh -huh. demandando unha solución a este problema por moito que afecte a Cruz, eh, cos que un me poida sentir eh afectivamente moi identificado como como é o caso do do Deportivo da Coruña neste caso, non? No, pois, eh, veremos en que queda ese asunto. Eh, moitísimas gracias por estar hoxe moitísimas con noso, gracias. por gracias, aceptar a nosa invitación, como fai sempre, teño que dicir. Así que agardamos velo a xeña por aquí por Correo Televisión. A todos, grazas por seguir un día máis o Esterae, que volve, xa saben, dentro de sete días, cun cu novo protagonista da actualidade.